Día de Santa Rita en Vila García marcado pola crise do coronavirus. Os actos relixiosos previstos para esta xornada no convento de Vista Alegre adaptáronse a un protocolo de seguridade acordado polas Madres Agustinas e o Concello vilagarcián para evitar posibles contaxios. A habitual imaxe do santuario teigado de fieis mudou hoxe por estoutra cun aforo moi reducido. O plan contempla unha capacidade máxima de 61 persoas. Para acceder é necesario ademais dispoñer dun ticket. Dentro do santuario tamén se elaborou un reparto dos espazos para garantir a distancia mínima entre as persoas. En cada banco só puideron sentar 2 fieis. En todos os actos é obrigado o uso da máscara en todo momento e os asistentes non poden levar ningún tipo de ofrenda ou candeas. Ademais, despois de cada oficio, os bancos son desinfectados. Estas imaxes, por exemplo, corresponden á misa das 9 da mañá. A pesar da excepcionalidade do momento, os actos relixiosos puideron celebrarse con total normalidade. Nadie tiene amor más grande que el que da la vida por sus amigos. Vosotros sois mis amigos si hacéis lo que yo os mando. Con todo, unha das consecuencias da pandemia da COVID-19 é a cancelación da multitudinaria procesión que este ano tivo que quedar na casa.